O quinto punto deste tema 18 trata sobre o proxecto Xenoma Humano. Este proxecto ten dous obxectivos principais. Sería identificar todos os xenes que temos no noso xenoma, no xenoma humano, e secuenciar o xenoma completo do ser humano, que serían 3 por 109 pares de basas. Este proxecto Xenoma Humano iniciouse en 1990 e rematou en 2003. Esperábase que rematara no 2015, pero gracias aos avances técnicos que se foron sucedendo mentras se estaba desenvolvendo este proxecto, pois conseguiuse rematar 2 anos antes de tempo. Despois de ter secuenciado totalmente o xenoma do ser humano, é dicir, despois de ter identificado todos os xenes e as funcións de cada xen, chegaron os investigadores a unhas certas conclusións e as máis importantes serían que o tamaño do noso xenoma é duns 3.200 millóns de pares de bases, que o noso xenoma ten uns 25.000 xenes, cantidade que se pensaba que era superior. Só unha pequena parte do xenoma humano codifica para proteínas e ARN. Non todo o xenoma, todos os xenes que temos codifican para proteínas, son unha pequena parte. E a maior parte do xenoma non ten unha función coñecida ata o momento. Estas foron as conclusións máis importantes atas que se chegaron gracias a esta secuenciación completa do xenoma humano. Gracias a coñecer o noso xenoma, podemos obter unha serie de beneficios, que sería obtención de coñecementos científicos, loita e prevención de algunhas enfermidades xenéticas, porque se vai a saber que xenes as producen, ou se sabe que xenes as producen, e se poden modificar esos xenes como estudamos anteriormente. Entón, así, intentar que as persoas non teñan esas enfermidades. Se pode tamén obter informes xenéticos individualizados, é dicir, saber exactamente que xenes ten cada persoa e se posúe, por exemplo, xenes... non sei se sabedes que o cancro de mama, unha parte é hereditaria. Unha das causas é a herencia xenética, non? Si a persoa posúe dous xenes diferentes, que se sabe o nome, sería si unha persoa posúe mutacións nos xens BRCA1 e BRCA2, ten moitas máis posibilidades de desenvolver cancro de mama. Entón, si nunha familia hai moitos casos de cancro de mama, pois unha persoa pertencente a esa familia pode facer un estudo xenético e mirar se ten esos xenes. E se os ten, pode tomar medidas preventivas como revisións máis frecuentes que o resto da poboación, quizáis extirpar os peitos ou o útero, porque tamén ao ter estos xenes é máis probable tamén sufrir cancro de útero, etc. Entón, eso, que así podemos saber se unha persoa ten determinados xenes ou non. Tamén, grazas ao desciframento do xenoma humano, podemos deseñar novos fármacos adecuados a cada persoa. E tamén valorar a predisposición dunha persoa a ter certas enfermidades. Isto sería, poderíamos utilizar o exemplo que vos acabo de dicir das mutacións nos xenes BRCA1 e BRCA2. Se eu os teño máis predisposición a ter este tipo de enfermidades, este cancro. Todo o que rodea a manipulación xenética ten pode ter
pode aportarnos moitos beneficios, pero tamén pode aportarnos moitos prexuizos, moitas consecuencias negativas o uso da manipulación xenética. Dende que apareceu a manipulación xenética, leva asociado unha enorme controversia, porque hai xente que consideraba que gracias a todos os coñecementos que temos sobre biotecnoloxía, sobre enxeñería xenética, conseguiríamos un mundo maravilloso onde poderíamos erradicar todas as enfermidades, producir todo tipo de fármacos, aumentar a produción agrícola e gandeira modificando animais e plantas coas características máis interesantes de cada unha delas, pero outras persoas pois consideran que a manipulación xenética nos pode levar a crear un mundo catastrofista onde podemos fabricar novos seres no laboratorio que se poidan apropiar da Terra. Porque se nós temos os coñecementos adecuados para modificar unha especie, podemos utilizalo de forma beneficiosa ou de forma prexudicial. Entón, a capacidade de cambiar a vida, incluso a humana, podería estar en mans dunha minoría desaprensiva coas súas fatais consecuencias. Pode ser que unha persoa utilice estes coñecementos de forma beneficiosa para a especie, pero outra persoa que non ten tan boas ideas, pois pode utilizar estes coñecementos para prexudicar a especie. Entón, isto fixo que nas primeiras reunións científicas que se realizaron en Estados Unidos, que foi un país pioneiro neste campo, as que acudiron políticos e xornalistas, se lograse unha moratoria na aplicación destes descubrimentos sobre o xenoma humano. Pero o continuo chamar alarmante dunha gran parte da sociedade e o inicio da investigación xenética coa especie humana, clonación de embrións, etc., levou a novas reflexións e a creación dun Comité Internacional de Bioética que depende da UNESCO en 1993. É dicir, que crearon un comité que o que fai é un seguimento sobre estas actividades relacionadas coa modificación xenética, porque se necesitaba algo que regulase e controlase todas estas actividades. Entón, este campo nos pode aportar múltiples beneficios, pero tamén nos pode aportar múltiples problemas. Dentro deles, imos a citar, por exemplo, os problemas sanitarios, que pode ser que aparezan novos microorganismos patóxenos que provoquen enfermedades descoñecidas. Tamén pode ser que o remedio que se busca contra un mal poida causar efectos secundarios non deseados. En canto á ecoloxía, pode causar problemas como producir a desaparición de especies cando liberamos novos organismos no ambiente, organismos creados polos científicos, ou poden ser fonte de novas contaminacións estes organismos debidas a que teñen un metabolismo incontrolado, porque claro, se crean especies pero non se sabe exactamente como van a actuar a primeira vez que se crean. Entón, pode ser que leven a cabo pois algún desastre ambiental. A manipulación xenética tamén pode crear problemas políticos e sociais. Por exemplo, cando se utiliza a biotecnoloxía no campo da produción industrial, agrícola ou gandeira, se poden crear aínda diferencias máis abismais entre países ricos e pobres, porque os países ricos van a ter aínda máis melloras de produción industrial, agrícola e gandeira, e os países pobres non, porque non dispoñen de cartos para aplicar a biotecnoloxía. Se o potencial biotecnolóxico chega a mans de gobernos ou grupos extremistas, tamén pode levar a cabo ou pode producir fatais consecuencias. E
levar a cabo a sondaxe xénica, é dicir, a identificación xenética, a identificación do xenoma de cada persoa, pode levar a consecuencias nefastas na contratación laboral, por exemplo, e atenta tamén contra a intimidade a que ten dereito toda persoa. Isto sería que se, chegado certo momento, as empresas poideran pedir, en vez de un recoñecemento médico, poideran pedir unha sondaxe xénica, pois mirarían a predisposición de cada individuo a sufrir certas enfermedades. Entón, así poderían decidir se o queren contratar ou non. Isto sería un atentado contra a súa intimidade e podría perxudicar a moitas persoas. A aplicación da biotecnoloxía tamén pode acarrear problemas éticos e morais. Por exemplo, que se experimente coa especie humana pode atentar contra a dignidade da mesma. A perspectiva de coñecer e modificar o patrimonio xenético humano pode ser unha porta aberta ao enxenismo, que sería a creación ou mellora dunha raza. É dicir que, gracias aos coñecementos que se teñen sobre biotecnoloxía, enxeñería xenética e modificación xenética, se podería crear e mellorar unha raza. Eso pode chegar a ter problemas éticos moi importantes. E no campo da terapia xénica se pode defender este procedimento cando se utiliza en células somáticas, é dicir, as células que non son sexuais, porque se utilizaría para determinadas enfermidades de recoñecemento universal. Pero na liña xerminal, é dicir, na liña de células sexuais, pídese a súa prohibición en todo aquilo que sexa recompoñer un programa xenético humano, exixéndose incluso a súa penalización. É dicir, que eso que se permite traballar coas células somáticas, pero coas células xerminais non se poden levar a cabo certas modificacións xenéticas, porque se poden crear unha mellora na raza, outra raza nova, etc. Por todo isto que acabamos de ver, é necesario que os coñecementos e os avances que se producen en enxeñería xenética se consideren patrimonio da humanidade, e que os organismos internacionais que se crearon para isto sexan capaces de vencer as reticencias que crean os intereses políticos e económicos, logrando unha legislación adecuada e xusta que recolla as voces razoables de todos os sectores sociais. É dicir, que necesitamos que se legisle adecuadamente e non que intereses políticos e económicos poidan chegar a utilizar a biotecnoloxía para perxudicar aos individuos. E como último punto do tema, imos resumir as ideas máis importantes que acabamos de ver, que serían que a enxeñería xenética é a ciencia biolóxica que se ocupa da manipulación dos xenes. Cando aplicamos os coñecementos da enxeñería xenética, isto constitúe a biotecnoloxía. Que o ADN o podemos cortar en fragmentos por medio de enzimas de restricción que recoñecen determinadas secuencias de nucleótidos por onde levan a cabo a fragmentación. É dicir, que nos utilizaríamos unha enzima de restricción en concreto que sabemos que vai a cortar o ADN por onde a nos interesa. Estes fragmentos que obtemos levan uns extremos cohesivos, é dicir, uns extremos que se poden unir a outros extremos, que fan que se poidan unir fragmentos de distinta orixe. Recordade que este o vimos nun debuxo. E así formaríamos o ADN recombinante. En enxeñería xenética, moitas veces se necesitan moitas copias de un fragmento de ADN. Entón, isto o conseguiríamos mediante a clonación, donde podemos utilizar células que actúan como axentes replicativos, é dicir, que sería un método in vivo. As células irían reproducindo co trozo de ADN que lle insertamos e así conseguiríamos múltiples copias, ou
poderíamos facelo in vitro no laboratorio mediante unha técnica que xa vimos que é a PCR ou reacción en cadea da polimerasa, que é o mesmo. E logo, para introducir o ADN recombinante, é dicir, que é a mistura do doador e do receptor en células hospedadoras, recórrese a elementos xénicos chamados vectores, que eran os vehículos que levaban o ADN do doador ao receptor. Normalmente, como vectores, utilizamos plásmidos, que eran as moléculas de ácido nucleico que tiñan as bacterias e que normalmente eran independentes ao cromosoma bacteriano. Logo, cando xa tiñamos fragmentados o ADN nas partes que nos interesaba, para localizar os diferentes fragmentos podemos utilizar marcadores ou sondas de hibridación, que se crean in vitro a propósito, que serían cadeas complementarias á cadea que nos queremos localizar. A biotecnoloxía é importante tanto en medicina, en agricultura e en gandería, porque lle aporta moitos proveitos. Entre os proveitos que lle dá a biotecnoloxía, a medicina, a agricultura e gandería sería a síntese de produtos necesarios para a vida humana, a diagnose de moitas enfermidades, a prevención de enfermidades hereditarias e a consecución de plantas e de animais transxénicos. E toda a investigación que se leva a cabo neste campo e a aplicación dos coñecementos que se obteñen deben ser realizados sempre tendo en conta as normas universais da ética, da dignidade humana e a conservación da naturaleza, constituindo un patrimonio común a todos os povos. Isto quer dicir que unha persoa cos coñecementos adecuados para traballar en enxeñería xenética non pode facer o que el queira sen ter en conta se vai a danar a persoas, a natureza, a persoas de forma moral ou física, etc.